como non analizar a política internacional. O título é xa unha declaración de intencións e é onde se encerra o maior escepticismo desta charla, que é a idea de que eu penso que non se pode aprender como analizar a política internacional. O único que se pode aprender é como non facelo, o único que se poden ver son os erros. Como facelo non se pode aprender porque penso que a análise política non é unha profesión especializada realmente. É como tantas outras variantes do xornalismo, é unha actividade cotiá profesionalizada. O xornalismo realmente é algo que facemos todos os días. A única diferencia, o único que caracteriza os xornalistas profesionais é que viven diso ou intentan vivir diso. E a análise é dentro do xornalismo, está dentro do xornalismo e, por tanto, tamén é unha actividade que facemos todos os días. Eu, cando falo de analistas, ao longo desta charla, cando falo de analistas, non me refiro exactamente aos meus compañeiros que escriben nos outros medios ou que falan nos outros medios. Refirmo a vosotros, refirmo a todos, a min tamén, a todos. Todos somos analistas de política internacional, ou casi todos os que, desde logo todos os que nos interesamos por o que sucede no mundo e o comentamos, estamos facendo unha análise. A análise xornalística non é máis que a variante profesionalizada diso, igual que o xornalismo é a variante profesionalizada do cotilleo, podíamos decir. Unhas veces algo máis noble que o simple cotilleo, pero parte deso da curiosidade humana, realmente non é moi distinto en eso de calquera cousa que facemos todos os días. Ben, primeiro, por eso digo que vou falar dos erros, non quere decir que todos sexan erros, ni moito menos, senón que me parece que é a mellor maneira de ver cales son as dificultades, os problemas da análise política internacional, xa digo, non só dos profesionais, senón tamén de todos nós. Bueno, o primeiro é a propia idea de que se pode predecir a política internacional, porque, como digo, a análise política é parte do xornalismo, pero unha cousa que a caracteriza é que ten un elemento de predicción. Do analista se espera que faga predicións. É unha parte complicada do traballo, precisamente por iso, porque isto é a cuestión clave. O sistema político internacional é o que os científicos chaman un sistema non lineal. É como o tempo atmosférico, ou é como a bolsa. Non sigue unha liña. Hai tantos factores actuando ao mesmo tempo e de maneira contradictoria que é moi difícil e ás veces imposible saber que é o que vai pasar. Nós, naturalmente, temos esta ilusión de que todo é predecible, e a análise política en gran parte se basa nesa idea, pero en realidade non é así. O futuro non é predecible, únicamente cando é moi fácil, todo o mundo podemos acertalo facilmente, senón é extremadamente difícil. Parte desta idea de que se pode predecir o futuro, desta idea parte un erro que é moi común e que na análise política está moi extendido, é a idea de que todo é deliberado. Non só que todo é predecible, senón que a política internacional, o que vai pasar, o que vai suceder nun conflito, que vai pasar nun conflito entre países ou calquera cousa, calquera situación da política internacional, é deliberado, todo é deliberado, todo sucede por unha razón. Isto é típico das conversas de café e das conversas de taberna. Explicar que excluir completamente o azar, que realmente é un factor esencial na política internacional, como é un factor esencial en todas as cousas da vida. Unha das cousas que máis minusvaloramos é o azar. Hai un montón de cousas na política internacional que suceden porque sí. Porque non porque ninguén as desexe, son cousas que suceden, son accidentes, e son o que fai extremadamente difícil predecir o que vai suceder para os propios políticos. A idea de que todo deliberado está vinculada tamén á idea de que os políticos teñen un poder absoluto, teñen un control absoluto sobre as situacións, de que os diplomáticos, os presidentes do goberno, as organizacións poden, simplemente porque desexan facer algo, poden facelo. Esta é unha idea obviamente absurda. Calquera que tiver algún contacto cun goberno algunha vez sabe que os gobernos non poden facer planes a longo prazo, ás veces nin a curto prazo. A triste realidade da política é que os políticos deciden cada día o que van facer. Teñen sobre a mesa un problema e teñen que solucionarlo inmediatamente.
Sí, claro, por suposto que hai planos a largo plazo, hai políticas, cando os políticos que están nas eleccións teñen, ás veces, unha política internacional, dicen vamos facer isto outro, normalmente sempre se ven frustrados. Un caso clásico son os presidentes norteamericanos que todos por sistema, desde hai 70 anos, en todas as campañas electorales din que non van ser intervencionistas, absolutamente todos. Isto incluye, por exemplo, a George W. Bush. George Bush presentou as eleccións dicindo que non iba a participar en ninguna aventura militar no estranxeiro. Evidentemente non puido cumplilo ou non quiso cumplilo ou as circunstancias non lle permitiron. É moi difícil saber cal destas tres é auténtica. E o mesmo pasou con Barack Obama, por exemplo, outro presidente que pretendía sair de Irak, de Afganistán, non puido, ou non quiso, ou non lle foi posible. Esta idea de que todo é deliberado ás veces chega ao extremo do que se chama o complotismo, que é un mal moi extendido na análise, sobre todo na popular, nas ideas populares sobre como funciona a política internacional, que é a tentación de creer que hai uns poucos actores no mundo, moitas veces é a CIA ou o Club Bilderberg. Isto sería na variante máis moderada, máis radical. Creer que unha organización tan pequena como a CIA controla o mundo é unha idea absurda completamente. Unha vez máis, alguén que tivera alguna relación cos servizos de inteligencia sabe que non teñen ese poder, quixeran telo, afortunadamente non o teñen. O mundo non funciona dunha maneira tan mecánica, e no mundo o poder está moito máis repartido do que pensamos normalmente. É certo que hai organismos que teñen moito máis poder que outros, e de feito hai unha variante moderada do complotismo que é creer que todo o dirixen non a CIA nin o Club Bilderberg, nin a masonería, como pensarían outros hai décadas, pero sí que pensan que, por exemplo, son os bancos ou os mercados os que gobernan a política internacional. Eso acércase máis á realidade. Os bancos e os mercados, sobre todo, teñen unha influencia enorme na política, pero é unha influencia errática, é unha influencia... Sí, perdón, non se escoita. É unha influencia moi difícil de predecir, é dicir, os mercados reaccionan, e as reaccións do mercado teñen un impacto enorme na política internacional, pero non está claro que sirvan os seus intereses, esas consecuencias dese impacto que teñen. As causas, hai unha razón evidente pola que o complotismo non é realista, non se corresponde ca realidade, e é que os complots, é dicir, as conspiracións non existen. Ou se existen durante moi pouco tempo, pola súa propia natureza, e sobre todo se falamos de cuestións de política internacional que atañen a moitísima xente, moita xente participa nunha decisión política de política internacional, de política en xeral, de política internacional especialmente, e moita xente que participa. Por tanto, por lógica, antes ou despois teria que coñecerse ese complot, antes ou despois, se realmente houvese habido un complot, por exemplo, no asesinato de Kennedy, a estas alturas sería imposible que non o souberamos. En realidade non o sabemos porque non houve seguramente un complot. É unha cuestión de sentido común, naturalmente non se pode afirmar o 100%, pero a lógica lévanos a pensar que cando pasa o tempo e ninguén revela dunha maneira clara a existencia dun complot, ese complot non existe. Por iso o conspiracionismo, as teorías de conspiración son absurdas, ainda que teñen moito predicamento, sobre todo cada vez máis a raíz das redes sociais, etc., de internet, pero eso é porque a natureza de internet favorece ese tipo de pensamento complotista, porque a propia natureza de internet é unha natureza complotista, son un sistema de redes e de conexións, como as propias, é como unha metáfora en sí mesma da idea do complot. Como digo, non hai nunca unha causa única para os feitos que suceden na esfera internacional, hai moitas causas distintas. E esta é outra variante non da teoría do complot, pero da causa-efecto simplificada, que tamén ten moito éxito nas conversas de cafetería, pero que realmente non explica ben por que pasan as cousas na esfera internacional, que é a idea do materialismo, a idea de creer que absolutamente todos os conflictos internacionais teñen como finalidade, o típico é dicir o petróleo. O petróleo é a estrela das explicacións sempre en política internacional, sempre
sempre se pregunta a calquera, inmediatamente pensa que se hai unha guerra, unha invasión, unha decisión política, detrás deso ten que estar o petróleo. É verdade que o petróleo ten unha importancia enorme, non fai falla explicar por qué na nosa sociedade, pero se un observa realmente a historia recente, porque a historia do petróleo é moi recente, o petróleo non tiña ninguna importancia ata o século XX, verá que o petróleo ten moita menos influencia do que pensamos. De feito, non hai apenas conflitos polo petróleo. Prácticamente non hai ninguna guerra. Hai alguna, pero son moi poucas. Recentemente, pois, por exemplo, a invasión de Irak no 1991, que se chamaba a Guerra do Golfo naquele momento, é unha guerra polo petróleo. Esa foi claramente unha guerra polo petróleo nos dous sentidos. Saddam Hussein invadiu Kuwait para controlar o petróleo kuwaití, en realidad para presionar a OPEC para que concedera o que el quería. Non é que el quixera vender ese petróleo ou utilizalo, senón a idea era coller como refén o petróleo kuwaití, e a comunidade internacional, que este termo normalmente significa Estados Unidos e os seus aliados, decidiron intervir en parte por eso e en parte para proteger o petróleo de Arabia Saudí. Esa foi unha guerra claramente polo petróleo. Sin embargo, por exemplo, a invasión de 2003, máis recente, que todos lembramos moito máis, non foi unha guerra polo petróleo. Foi unha guerra xeoestratégica que tiña ten varias razóns desde o punto de vista dos norteamericanos. A idea era redefinir Oriente Medio, crear un entorno moito máis favorable para os aliados de Estados Unidos na zona, Arabia Saudí, Israel. O petróleo non tiña prácticamente ninguna importancia. De feito, os Estados Unidos non explotaron ese petróleo, nin podían explotarlo porque o sistema de explotación de Estados Unidos é totalmente privado e, por tanto, non tiña maneira de absorber ese petróleo máis que a través das petroleiras privadas norteamericanas, para as que o custe de produción era tan alto en Irak que desde o primeiro momento era evidente que non iban a facer eso, non se iban a aproveitar dese petróleo. De feito, non o fixeron. As causas eran outras. O que pasa é que a idea de que encontrar unha causa concreta, unha causa que lógicamente a todos nos gusta, e sobre todo que sexa unha causa puramente material, porque parece que resolve todos os dilemas morais das guerras. Eu recordo cando era a guerra de Yugoslavia, que eu cubrín sendo rapaz, que ese era o gran desconcerto da xente. Non entendía a guerra, e dicía, esta guerra é incomprensible, porque non hai petróleo. Claro, este é o problema de ese tipo de explicacións mecánicas e materiais, que obvian un feito que pode ser sorprendente, pero bueno, en isto consiste a idea do escepticismo, pode ser sorprendente e ir contra a nosa intuición, pero que é verdad, e é que a maior parte dos conflitos humanos non suceden por causas estritamente materiais. Moitas veces suceden ou porque sí, ou por cuestións como o non preservar o prestixio, pois por as mesmas razóns no fondo polas que na nosa vida cotidiana nos enfrentamos con outras persoas, que raramente é por cartos, normalmente por moitas outras cousas. E se todos facemos un repaso mental das veces que nos temos enfrentado con outros, o material ten moi pouca importancia, ten moita máis importancia quedar ben, non ser humillado, non ser ridiculizado, a sensación de que un quedou en ridículo. Ese tipo de cousas son moi importantes na vida cotidiana, son moi importantes tamén para os países, porque o ben principal que pretenden preservar os estados-nación é o prestixio, porque del deriva todo o demais. Os países queren ter prestixio, ou que eles entenden como prestixio, porque iso é o que permite despois ter unha posición de forza nas negociacións, conseguir o que queren, etc. Os bens materiais, as materias primas, etc., son importantes, pero son secundarias porque se poden conseguir de outras formas. Volvemos á cuestión do petróleo. O petróleo podes conseguir de moitas outras formas. Estados Unidos, por exemplo, non necesita petróleo, ten petróleo de sobra, agora moito máis co shale gas que descubriron, esta nova tecnoloxía, ten petróleo de sobra. Sin embargo, para Estados Unidos era moito máis importante en Oriente Medio manter o seu control sobre Oriente Medio. Esa é a razón da guerra de 2003. Entón, no fondo é, se se quere, é máis siniestra o objetivo, pero desde logo non era necesariamente o petróleo. Seguindo con esta cuestión da causa, das causas, causa-efecto das cousas, hai outro cuarto
elemento, outro cuarto factor que se discute moitas veces cando sucede un conflito ou cando sucede un feito dentro dun conflito. E falo de conflitos porque a realidade internacional normalmente se expresa mediante conflitos. Conflito ou cooperación. A cooperación non require moita análise, o conflito sí. Bueno, pois, isto é o que se chama en latín, un pouco pedantemente, o qui prodest, a quen beneficia. Esta é unha maneira de adxudicar responsabilidades que resulta normalmente desastrosa e equivocada. A idea de que se algo beneficia a alguén, algún país, algún bloque político, etc., un bloque de países, quere decir que eso foi provocado por ese país que se beneficia. Alguna vez é así, pero é asombroso a cantidad de veces que este qui prodest nos conduce a unha conclusión equivocada e normalmente a ideas de tipo complotista. Sempre estou pensando agora nunha cousa relativamente recente na Guerra Civil Siria, cando empezaron os atentados da oposición islamista, empezou a facer atentados en Damasco contra o goberno, morría moita xente, eran atentados terroríficos, as imaxes eran tremendas, e era un momento no que a prensa internacional, desto falaremos un pouco máis adiante, a prensa internacional estaba volcada a favor da oposición siria. Isto foi así durante varios anos no conflito sirio. En parte por razóns ideolóxicas, en parte por razóns puramente comerciais, ou é máis simpático sempre un movimento de rebelión que un goberno, e sobre todo se é unha dictadura, como é o caso da dictadura siria. Pero o caso é que a prensa internacional estaba preparada para identificar calquera cousa tráxica, horrible que sucedera como culpa do goberno sirio. Entón, cando empezou a suceder isto, produciuse un desconcerto enorme, porque isto non encaixaba no relato que a propia prensa estaba repetindo unha outra vez de que a oposición era pacífica e era democrática. Isto eran de repente atentados moi violentos e ademais reivindicados por grupos yihadistas. Entón, que fixo a prensa? Pois negarse a aceptarlo. Empregar o principio do qui prodest, é dicir, bueno, é que isto en realidad quen beneficia é o goberno de Siria, entonces ten que ser o culpable o goberno de Siria. Este é un exemplo pequeno dentro de infinidade de exemplos que se poderían poñer deste erro ou deste vicio de análise política internacional. Nun segundo bloque de cousas que eu vexo problemáticas na maneira en como se entende o funcionamento do mundo estaría a tendencia sobre a análise. Hai unha idea que é intuitiva e parece lógica, e é que canta máis información temos, mellor podemos facer un diagnóstico e mellor podemos facer un pronóstico. Bueno, como saben moitos científicos, isto non é así. Hai un punto a partir do cal o exceso de información é un problema en si mesmo. Porque ademais o exceso de información produce un fenómeno estudiado polos psicólogos e que eu vexo unha e outra vez na análise de política internacional, que é o que se chama a confirmación, o xuizo de confirmación, que é que nós non observamos esa información de maneira imparcial, nos imos escollendo dentro desa información as cousas que dan razón aos nosos prexuizos. Entón, eses prexuizos vanse fortalecendo. Nun mundo, ademais, como actual, no que temos acceso a todo tipo de información, un podese meter en internet e encontrar información a favor da idea de que a Terra é plana, pero algunhas veces hasta moi convincente, é dicir, hai tal cantidad de xente escribindo, comentando, e moita dela tan brillante que hai todo tipo de material para defender todo tipo de causas e de cousas. Bueno, a verdade é que a Terra plana é un caso un pouco extremo, non sei se se pode facer un argumento convincente deso, incluso sendo moi brillante, pero bueno, entendedes o que quero decir. Hai argumentos entonces, o que os psicólogos descubren é que canta máis información ten a xente sobre un tema, máis se reafirman as ideas que tiña antes de ter esa información. Esa información sirve nada máis para reforzar. É o que sucede, por exemplo, que a cuestión do cambio climático. Se a xente que cree no cambio climático e a xente que non cree no cambio climático, canta máis información teñen, máis intransigentes se volven. Claro, nós podemos pensar que uns teñen a razón e os outros non, pero o fenómeno é o mesmo para os dous. En política internacional sucede tamén iso, non? Canta máis información, os pronósticos normalmente son peores. Hai que saber tamén medir
canta información quere un ter. Pode haber un exceso de información. É a metáfora famosa das árbores que non deixan ver o bosque, e é realmente unha metáfora moi apropiada para isto. Un destes excesos de información, ao meu ver, é precisamente o hiperhistoricismo. Eu fui un estudiante de historia, son arqueólogo de formación. En teoría debería pensar que os coñecementos de historia son moi importantes para un analista de política internacional. Penso que non. Penso, por suposto, nunca está de máis saber cousas, é mellor sabelas que non sabelas. Pero hai un vicio moi corrente na análise de política internacional que é prestar demasiada atención ao pasado. Centrarse demasiado, ir, o que se dice moitas veces, ir ás raíces, as raiceiras do conflicto. Bueno, ás veces, efectivamente, é necesario un contexto. De feito, o contexto, se non se vai demasiado lonxe, o contexto pode ser moi útil. Pero con moita frecuencia, ese recurso á historia complica moito as cousas e emborralla todo. Entre outras cousas porque a historia é unha ciencia social que ten os seus propios problemas. A historia non emite xuizos absolutos. A historia é unha opinión, ou unha serie de opinións discutidas e discutibles, non son todas iguais, hai algunhas máis serias, outras menos, pero a historia non é unha ciencia exacta, non pode dictaminar como non pode o xornalismo, pero a historia incluso menos, porque a historia ten as súas propias dificultades, os seus propios problemas epistemolóxicos. Eu recordo, por exemplo, volvendo a Yugoslavia, que cando comezou a guerra, no 91, a primeira fase da guerra foi a guerra entre Croacia e o goberno yugoslavo. E como a xente sabía moi pouco da Yugoslavia contemporánea e da Croacia contemporánea, sabíamos todos moi pouco, do que sí sabíamos algo era da Segunda Guerra Mundial, da guerra civil que houve en Yugoslavia durante a Segunda Guerra Mundial. E ademais hai que decir que os propios yugoslavos xogaban a facer esa comparación constante, porque había grupos que utilizaban a simboloxía da guerra civil que houve na Segunda Guerra Mundial, houve xa unha guerra civil entre serbios, croatas, milicias comunistas, foi unha guerra a tres bandas. Pois, eles utilizaban esa simboloxía, unha minoría deles. A maior parte dos ex-yugoslavos non participaban dese tipo de simboloxía, pero uns poucos sí. E os xornalistas inevitablemente nos víamos atraídos hacia eso que nos resultaba familiar. Entonces entrevistábamos a Dobroslav Paraga, por exemplo, que era o líder do HSP, que era un partido fascista que pretendía ser continuador dos Ustaša da Segunda Guerra Mundial. Claro, era un partido moi minoritario. Cando houve eleccións non tuvo un representante e despois ningún. E no outro lado estaban as áreas brancas, por exemplo, que tamén facían como que eran os chénics da Segunda Guerra Mundial. Este tipo de cousas levaron a erros de análise moi graves. De feito, durante toda a primeira fase da guerra, o comentario internacional en toda a prensa europea era moi hostil a Croacia, porque consideraban como unha revolta, prácticamente como unha revolta fascista contra un país socialmente avanzado, como era a Yugoslavia comunista ou poscomunista, cando en realidade o que estaba sucedendo era unha cousa completamente diferente. Non me vou meter aquí agora a explicar a guerra de Yugoslavia porque non é o caso, pero sí para decir isto, para decir que un exceso de coñecementos históricos, un exceso non de coñecementos, sino de insistencia na análise a partir da historia foi unha equivocación. É como o que sucede no conflito palestino-israelí, onde tamén se utiliza moito a historia. E é moi interesante porque además aí podemos ver as dúas maneiras como se pode usar a historia, ben ou mal. Tanto palestinos como israelíes utilizan a historia, pero se vos fixades a utilizan de maneira completamente diferente, porque vou expresar, por suposto, unha opinión personal. Non se pode comparar a maneira na que os palestinos utilizan a historia cando din, por exemplo, que todo o conflicto deles, toda a situación deles deriva dunha injusticia da deportación de 1948, da que agora precisamente se cumpre un aniversario. Eso é un feito, e non é un feito histórico xa, é realmente moi próximo, e é verdad, a conexión é evidente, é indiscutible. Sen embargo, do outro lado temos os israelíes que tamén utilizan a historia, pero claro, a historia que utilizan a historia antiga. É dicir, bueno, é que o noso vencello con este país ven
de hai 2000 anos. Aí é onde xa podemos decir, bueno, 2000 anos é moitísimo tempo. Non se pode falar dun vínculo que se prolonga tantísimo no tempo dunha maneira realista. Sin embargo, no discurso israelí é moi importante esta constante referencia á historia, á Biblia como documento histórico, etc. É moi importante, e iso é algo que moitos analistas aceptan, e moitos analistas, como se di popularmente, compran e utilizan na súa análise do conflito en xeral. Outro problema con a cuestión da sobreanálise sería o chamar sensacionalismo. A palabra sensacionalismo se utiliza en moitos contextos. En este contexto é unha cousa moi concreta, non se refire ao sensacionalismo de imaxes espectaculares, etc., senón é a idea de que que é unha idea moi humana, por outra parte, está realmente metida na mente humana, a idea de que todo feito espectacular ten por necesidade que ter consecuencias espectaculares. Bueno, isto é lógico pensar así, é intuitivo, pero é erróneo normalmente na política exterior, na política internacional é erróneo. Por qué? Porque a política internacional tende a estabilidade. A estabilidade é o que queren todos os países, todos os actores que participan na esfera internacional, queren a estabilidade. Non sempre se consigue, pero cando non se consigue é un fallo, é algo que a xente non quere. A inestabilidade é evitada a toda costa por todos os países, as organizacións internacionais, etc. Entón, é un sistema que tende a corrixir sempre os feitos dramáticos ou espectaculares. Un exemplo recente, por exemplo, a min, cando foi, hai moi pouco, o presidente Trump recoñeceu Xerusalén como capital do Estado de Israel. E isto era algo que a xente que coñece o conflicto sabe que é unha cousa moi grave para os palestinos porque de alguna maneira pon fin a calquera esperanza dunha partición da cidade, etc. Bueno, probablemente non é necesario explicar os detalles da cuestión. Eu recordo que eses días me convidaron a un programa de televisión, eu entrei por teléfono, había outros tertulianos ali falando, e preguntaron a miña opinión, acababa de anunciarse a cuestión. Preguntaron, que pensas que vai pasar agora? Eu dixen, nada, non vai pasar nada de nada. Desgraciadamente, habrá algúns incidentes, habrá algúns mortos, 4 ou 5, pero non terá ninguna consecuencia. E a presentadora estaba realmente abraiada e decía, pero como, non? Isto pode desembocar nunha guerra? E dixen, non, é prácticamente imposible que desemboque nunha guerra, porque unha cousa é que o feito sexa gravísimo, como de feito era dunha gravedade enorme, e outra cousa é que a lógica do contexto permita eso que ela esperaba, que sería unha guerra, un conflito. O contexto era este, o contexto era que os palestinos non estaban e non están en condicións de iniciar unha revolta. E eles o saben perfectamente, non están en condicións de facer eso. E ademais non queren porque o prezo sería moi alto. O prezo da segunda intifada foi terrorífico, o estaba ali, podo atestiguar. Foi terrible, e eso pesa moitísimo. Eles saben que é unha estrategia que non les vai funcionar. Entón, se eso sucede, será contra os seus desexos, pero mentres poidan intentar evitalo nos próximos tempos, hasta que se sintan máis forte outra vez, non o van a facer. E canto a comunidade, aos países árabes, os países musulmanes, menos aínda, non teñen ningún interés xa por este conflito, porque teñen outros enfrontamentos, outros conflictos que lles importan máis, como a cuestión de Siria, etc. Entonces, este é un exemplo do que eu chamo sensacionalismo, que ten este significado concreto, neste caso. Non sempre o que é espectacular ten consecuencias espectaculares e, ademais, esta idea, o sistema internacional tende, non sempre o consigue, pero tende a estabilidade. Un terceiro bloque de cuestións problemáticas ou de erros ou de vicios na análise internacional sería o que eu chamo aquí a tentación da antropomorfización, que é unha palabra difícil de decir. Que quero decir con isto? Pois é a personalización da política, é convertir a política. Eu dixen antes que a política internacional é como a nosa vida cotiá, e é verdade, pero esa metáfora ten límites, non se pode un extralimitar nela.
cae no perigo de ver os países como persoas, ou incluso representados por persoas que teñen todo o poder de decisión. Por exemplo, esa personalización é típica cando se fai análise da Rusia, da política rusa. Se vos fixades, non se analiza a política rusa, non se di nada da política rusa, de como funciona a política. Fálase de Putin. E Putin é exclusivamente o único elemento de todo o sistema político ruso que é obxecto de análise. De feito, moitas veces se sustitui o nome de Rusia polo de Putin, e se dice, porque Putin vai facer isto, Putin vai facer isto outro. É evidente, todo sempre hai que todo ten unha parte de verdade. É evidente que Putin ten en Rusia un poder inmenso. Non chega a ser un dictador, pero é o que eu chamaría un gobernante autoritario. É unha democracia moi imperfecta, eu diría unha democracia autoritaria. Pero claro, é fácil caer na demonización do personaxe, que non é que non o mereza, un personaxe que ten moitos aspectos demoníacos, na miña opinión, pero a demonización é un erro, porque impide que entendamos ben o funcionamento da política rusa, que é moito máis lóxico do que parece. Putin é extremadamente popular, e todas as enquisas que se fan unha e outra vez demostran isto. É verdad que se trucan as eleccións, pero é só para que teñan un resultado redondo. En realidad, gañaría sempre as eleccións igualmente. A política rusa funciona así porque hai que comparala co que tiña antes, que era Yeltsin nos anos 90, que foi unha auténtica catástrofe. Foi o período máis negro da historia da Rusia desde a época de Stalin. Foi auténticamente desastroso. Foi a demolición do Estado sin ofrecer unha alternativa. Foi unha cousa devastadora. Putin resolveu eso para a maior parte dos rusos, a costa, naturalmente, de quitar liberdades, etc. Todo tipo de cosas. Pero o feito é que, se o vemos dentro do contexto ruso, é lóxico ese, pero sobre todo, o que me interesa resaltar é que non é Putin, son a maioría dos rusos. A maioría dos rusos, naturalmente hai unha minoría que está moi en contra dele, pero a maioría dos están a favor. Entón non podemos falar dele como se fora, como se algún día, se ele desaparecera e houbera outro político que sustitúe. Non, se agora mesmo outro político sustitúe será porque é parecido a Putin, porque iso que agora mesmo demanda a sociedade rusa. De feito, este opositor co que está agora, ou estaba entusiasmada a prensa occidental, este Navalny, claro, é curioso porque o único valor que ten para a prensa occidental é que se opón a Putin, pero vexo moi pouca indagación sobre a ideoloxía de Alexei Navalny. Navalny está no que nos chamaríamos extrema dereita nacionalista. A que nunca vistes isto publicado en ningún sitio? Nunca. É dicir, parece como que é un opositor demócrata. Non. Hai outros que son demócratas, hai candidatos liberais, hai candidatos de esquerda, etc. Pero Navalny non é un deles, en absoluto. Está máis ou menos na liña do propio Putin ou probablemente máis á dereita. Porque, claro, eso é o que os electores queren votar neste momento. Por suposto, eso pode cambiar e esperemos que cambie, eu desexo que cambie polo ben de Rusia. Pero é importante non demonizar os políticos, porque se demonizamos os políticos, separamos o político da realidade da que el nace. Sobre todo se trata dunha democracia, o caso de Donald Trump. Non se pode falar de Trump como unha anomalía. Trump gañou unhas eleccións. É certo que non tivo máis votos, pero bueno, o sistema electoral americano é como é así. Trump representa unha parte moi importante da sociedade norteamericana e iso é moi fácil esquecelo. Na análise política que se fai de Trump se esquece normalmente isto. Hai un eco constante dos medios, claro, como todos os medios norteamericanos, todos, incluída Fox, son contrarios a Trump. Fox non tanto como New York Times, pero é contraria a Trump, porque ten outros candidatos, outros políticos republicanos que lle gustan máis, algún, por certo, máis á dereita de Trump. Entón, como recibimos toda esa avalancha de información e a través das axencias que son de corte liberal, Associated Press, o que os americanos chaman o liberal, é dicir, progresista. Entón, toda esa información nos chega, parece como que é unha hostilidade absoluta a Trump. Non é verdad. Segundo as enquisas que manexamos nós, Trump volvería a gañar as eleccións agora mesmo, outra vez, se presentara. Se presentara contra Hillary Clinton. Outra cousa é se hai outro candidato mellor que Hillary Clinton, que era un desastre, na miña opinión, como candidata.
o contrario desta demonización, o que se chama o efecto halo, que é justamente o contrario. E aquí teníamos que falar de Barack Obama, porque Barack Obama é o exemplo extremo deste efecto halo. A idea de que cando nos gusta un político, acaba gustándonos todo dese político, hasta como se move, como fala, como se comporta. Barack Obama, evidentemente, é un home moi elegante, moi encantador, en fin, evidentemente comparado con Trump, sale moi favorecido. Pero claro, cando xa sustituímos a análise política por esta cousa de que baila ca muller ou que fai unha festa con Beyoncé, aquí xa hai que sospeitar algo, é dicir, isto non é o normal, non é o que debemos falar dun político. Barack Obama, como decía antes, bueno, Barack Obama, o efecto halo, chegou ao extremo de que lle deron o Premio Nobel da Paz poucas semanas despois de ser elixido, cando non fixera, objetivamente, non fixera absolutamente nada por merecer ese premio. Él mismo estaba un pouco abochornado cando recibiu o premio, e dixo, bueno, eu considero isto como un intento de animarme a facer cousas. Bueno, pero que non está para eso o Premio Nobel. Os outros gañadores do Premio Nobel tiveron que gañar, non é que todos os gañadores o mereceran, pero desde logo o caso de Obama foi en ese sentido sensacional. Pois ben, a realidade é que non puido sacar as tropas de Afganistán nin de Irak, tuvo incluso que incrementalas, e que ademais multiplicou por 10 o programa de drones respecto da época de Bush. Ao final, ese programa, nos dous mandatos de Obama, causou uns 4.000 mortos, dos que, polo menos, a cuarta parte eran civis. É certo que isto se sabe, pero o que a mí me interesa é como non se procesa. É dicir, se sabe, pero parece como que non conta en contra dele. É dicir, parece como que... E isto é polo efecto halo. E agora xa non digamos a comparación con Trump, que máis ou menos mantén os mesmos programas que tiña Obama. En ese sentido, non hai un gran cambio. A política exterior de Trump, curiosamente, é menos agresiva que a de Obama. Non moito menos, pero un pouquiño menos agresiva. Non porque Trump sexa un pacifista, ni moito menos, sino porque non hai menos cartos, e ademais porque a propia personalidade de Trump é moi indeciso. Cambia constantemente de opinión, que é unha forma de indecisión. Entón é un tipo que non ten unha estrategia para nada, tampouco para eso, e tampouco para facer o mal, por decirlo así. A sentimentalización, isto hai que explicarlo ben porque é un pouco complicado. Cando digo sentimentalización como algo malo, non me refiro aos sentimentos, que por suposto son unha cousa boa e algo que todo o mundo ten que ter e que cultivar. Falo do sentimentalismo, que é unha cousa distinta. O sentimentalismo é unha perversión dos sentimentos. O sentimentalismo é falso, iso é o que o caracteriza. Esconde algunha intención de manipular a outra persoa. O sentimentalismo é cando finximos as barbas, non cando choramos de verdade. Hai unha forte sentimentalización da política internacional, moi acusada. Cando, por exemplo, vimos recentemente o asedio de Alepo Este, casi contemporáneamente se produciu o asedio de Mosul en Irak, se podía ver perfectamente como nun caso se aplicaba o criterio do sentimentalismo e no outro non. Por qué? Porque as circunstancias eran distintas. Bueno, en realidad as circunstancias eran exactamente as mesmas. Era unha cidade chea de civis e de guerrilleiros, nos dous casos, rodeada dun exército que ademais bombardeaba, etc. A diferencia que no caso de Alepo Este, ese exército que bombardeaba era o exército de Bashar al-Assad, unha dictadura, e o exército de Putin, de Rusia, e no outro o exército era o exército iraquí, aliado noso, e norteamericano, aliado noso tamén, máis os kurdos. Entón, era moi interesante ver a comparanza entre os dous asedios. Os asedios eran iguais, porque a guerra é igual en todas partes, desgraciadamente, porque a guerra é o que é destrucción, non é outra cousa. Pero a maneira como se trataba na prensa era completamente distinta. Mentres que de Alepo Este tiñamos un torrente constante de informacións sentimentais, decir, nas que veíamos vídeos de nenas que choraban, que pedían axuda, pedían bombardeos da OTAN, pedían unha intervención militar.
non víamos nunca neses vídeos que se difundían en Twitter, non víamos nunca ningún guerrilleiro, nunca. Era claramente propaganda, estaba controlado. Non digo que non fora verdade, ollo, había menos e había civis en Alepo este sufrían. Isto non se trata deso. Pero a maneira como esa información nos chegaba era a través dun canal de propaganda. Isto é evidente. A propaganda non sempre minte tampouco. A propaganda moitas veces di a verdade, non sempre é falsa. En cambio, o interesante era ver que de dentro de Mosul non sabía absolutamente nada. Non tiñamos nada. Non sabíamos o que pasaba. O único que sabíamos era que de vez en cando xente que conseguía escapar de Mosul explicaba que vivían un régimen de terror dentro de Mosul e que ademais os estaban utilizando como escudos humanos. Os famosos escudos humanos, que son unha realidad, pero que son unha realidad ambigua. Porque claro, donde hai civis e combatientes é inevitable que os civis, sobre todo se os combatientes son familiares dos civis que están ali, é inevitable que estén en proximidade e, por tanto, cando hai un bombardeo, sufran as consecuencias os civis e os milicianos igualmente. Entón, no caso de Alepo, isto era un crimen. No caso de Mosul, en cambio, o crimen era cometido polos guerrilleiros e non polos avións que bombardeaban os civis. Derivado desto da sentimentalización está tamén a moralización, que é parecido. A idea de que se pode reducir os conflitos a un asunto moral, a un conflicto moral que, por tanto, é fácil de resolver. Hai os bons, os malos. Bueno, esa é sempre a pregunta que che fan. Cal son os bons? Cal son os malos? Ás veces existen os bons e os malos, e ás veces sempre hai quen é máis ideoloxía ou que proxecto político é mellor que outro. Eso sí, ahora, como individuos, nun conflicto, todo o mundo é igual de bo e de malo. Todo o mundo. Todo o mundo. Son exactamente igual de boas e malas personas os soldados israelís que os guerrilleiros palestinos. Como persoas son idénticos, non hai ninguna diferencia. Outra cosa son os proxectos políticos. Aí sí que nunca hai un equilibrio absoluto. Pero a moralización, ademais, é problemática por outra razón, que é a donde quería ir eu, porque é un principio esencial da análise política e das relacións internacionais. É que o mundo, e isto se enuncia así na teoría das relacións internacionais, hai unha frase rotunda que o mundo é unha anarquía. Esta frase non quere decir que o mundo sexa o ideal de Durruti nin de Federica Montseny. O que quere decir é que no mundo non existen, para efectos do sistema internacional non existen leis. O mellor dito, as leis que existen, vostedes pensan, existen leis internacionais, sí, pero son unha naturaleza completamente diferente ás leis nacionais. Porque as leis nacionais se aplican sempre, salvo rarísimas excepcións. Se eu roubo un coche, sei que antes ou despois, ou asesino unha persona, sei que antes ou despois aparecerá a policía, me arrestarán, se me procesará e a cadea. Se non sucede, será unha anomalía, será porque eu son listísimo e consigo escaparme. Pero normalmente iso vai suceder. As leis dentro dun país se cumplen sempre, porque hai ademais os medios para facelas cumplir e un consenso na sociedade para facelas cumplir. Na esfera internacional isto non existe. As leis internacionais, que chamamos leis internacionais, son declaracións de principios que só se poden aplicar en circunstancias moi especiais. Normalmente, cando un superpoder, principalmente Estados Unidos, quere facelas cumplir. Entón se poden facer cumplir. Se non é así, non é posible. E de feito, podedes velo infinidade de veces como hai infinidade de exemplos disto, de vulneracións dos dereitos humanos, de crimes de guerra, etc., que quedan completamente impunes, e en cambio, en outros casos, hai sancións, hai incluso cambios de réximen, invasións, etc. É así. É unha visión moi pesimista do mundo. Esta chamase realismo na teoría política, pero realmente é pesimista. Pero eu creo que como punto de partida para a reflexión, non quero decir que non poida cambiar algún día, pero desde logo é así, as leis internacionais non se poden aplicar máis que en casos moi circunstanciais. Bueno, quero falar un pouco, como vou de tempo, vamos xa acabando, quero falar un pouco dun tema que é fundamental, que é a imparcialidade,
que é algo que sempre está flotando en todas as discusións sobre o xornalismo, sobre a análise política, etc. A imparcialidade. Existe unha idea pesimista, seguimos co pesimismo, idea pesimista de que a imparcialidade é imposible, inalcanzable, que non existe. E é verdad, a imparcialidade non existe, ou polo menos é inalcanzable, pero existen alternativas boas para a imparcialidade. Eu non creo na imparcialidade, pero sí creo na objetividade, que é algo distinto, hai un matiz moi importante. En que consiste a objetividade? Imparcialidade quere decir que un non se decanta nunca por nada, en ningún momento do proceso, eso non pode ser. Evidentemente todos temos ideas, todos temos presuizos e todos queremos cousas e non queremos outras. Pero a objetividade é algo que os científicos poden entender moi ben. Consiste en tratar o material, a materia prima que traballas de maneira honesta, neutra. É dicir, ti buscas a información e cando encontras información que contradice os teus prexuizos, acéptala, aínda que che doia, acéptala e asúmela e a integras na túa explicación, no teu discurso. Aínda máis, a honestidade intelectual faiche que teñas que buscar en ti mesmo todos os teus prexuizos e combatilos. Precisamente porque un ten unha simpatía, pois eu que sei, poñamos na guerra de Azerbaiyán, pois un ten simpatías pro-armenias, por as razóns que sexan, porque de neno, como pasaba a mí, leu a William Saroyan, o gran escritor armenio-americano, que tiña cariño polos seus personaxes simpáticos e boas personas armenios en California. Bueno, pois justamente por eso eu teño que vigilar especialmente o que escribo sobre Armenia. Teño que preguntarme doblemente se o que estou dicindo é certo ou non, buscar informacións alternativas e tratar de conseguir ese ideal de objetividade. A objetividade non é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión técnica. É como un manexa o material. En eso sí que creo que é posible. As alternativas que hai, unha que non me gusta nada, que teño sinada aquí, é o falso equilibrio. Isto é clásico. A idea de intentar finxir a objetividade criticando os dous bandos por igual. Isto é absurdo, porque, como decíamos antes, da mesma maneira que é moi raro que nun conflito toda a razón a teña un bando e o outro non teña absolutamente ninguna razón, eso é casi imposible, algunha razón ten que ter, ainda que sexa pequena. Tampouco é posible que haxa un 50% que haxa unha igualdade absoluta de razóns. Eso tampouco pode ser matemáticamente imposible ou polo menos improbable. O voluntarismo. O voluntarismo é confundir a análise cos desexos, é dicir, convertir a análise na carta aos Reis Magos. Un non analiza senón que di o que lle gustaría que pasara. Isto está en todos os medios constantemente, esta idea de no, o que vai pasar é que Europa, por exemplo, en toda a información sobre Europa sempre sale fortalecida, da igual o que pase, sempre, bueno, isto fortalece Europa, a crise grega fortalece Europa, porque, bueno, sale máis fortalecida despois de... Home, alguna cousa perxudicará o proxecto europeo. Que ocorre? Que os medios son moi europeístas, moitas veces por inercia, realmente, máis que por convencimiento, pero, bueno, son moi europeístas, entonces confunden os desexos que a realidade constantemente. O efecto, bueno, temos un exemplo recente agora con esta cuestión de Puigdemont, non vou entrar na cuestión que non trata desto que estamos falando, non é política internacional, pero estaba ouvindo nas radios sobre este asunto, por eso me acordei. Este é un caso claro de desideratum e de o seguinte punto, o efecto túnel. A idea que se instalou nos medios españois era que Puigdemont iba a ser extraditado e non se cuestionaba a ninguén a posibilidade siquiera de que non fose extraditado. Eu recordo, eu leo alemán, lía a prensa alemana, daban por feito que de ninguna maneira o iban a extraditar. Nunca. Vamos, por lo menos non por dereito de rebelión, pero lendo a prensa alemana era vías imposible. O estado de opinión, se reflicte en algo os suíces, o que pensa... Mas claro, eles coñecen as mesmas leis, pois non, pois aquí era imposible. Xa digo, non me meto no fondo do asunto, pero é un exemplo claro de isto de efecto túnel, non? De efecto túnel, tamén no caso de Siria, do que falaba antes, non? Esta idea de que cando empezou a rebelión siria era unha cousa que ofrecía tantas esperanzas de acabar un réxime que efectivamente é moi dictatorial, e coñezo Siria,
A Siria de Assad é unha dictadura, é un réxime policial. Entón, pois sí, se houvese sido unha rebelión democrática, sería unha cousa moi boa. Como vimos, pouco tempo despois non o era. E por certo que hai unha cousa interesante. Tamén hai, eu decía antes que hai un hiperhistoricismo, que se utiliza demasiado a historia como ferramenta. Hai unha ferramenta que falta, e que eu creo que é moito máis útil que a historia, que é a xeografía. A xeografía é moito mellor para a análise política que a historia, porque ademais a xeografía engloba a historia dunha maneira moi útil, ademais, para o analista. Se un coñece a xeografía de Siria, a xeografía humana de Siria, casi se podía decir desde o primeiro día que esa revolta iba a ter un xiro jihadista, porque a revolta empezou en Dera. Dera é unha localidade ao sur de Siria, na fronteira cos Altos do Golán e con Xordania, que é unha das cidades máis conservadoras, máis tradicionalistas de Siria, ademais unha cidade dedicada en gran parte ao contrabando, etc. Un sitio moi peculiar, moi rebelde, por eso empezou ali a revolta, pero tamén moi conservador. Eu cando vin que era ali a revolta, que empezaba ali, dixen, non pode ser unha revolta democrática. Había outra revolta en Damasco, pero esa fracasou, non é a que despois se estendeu como unha rebelión. E, bueno, quero acabar xa falando, para pechar, do que poño aquí, a ilusión da competencia. E é ir un pouco máis alá e cuestionar a idea do experto en política internacional, de min mismo, das que facemos este traballo. Hai un psicólogo americano que se chama Philip Tetlock, que é da Universidade de Pensilvania, que pasou 20 anos facendo este experimento, facéndolle preguntas, sobre todo a analistas de política internacional, pero expertos de todo tipo, facéndolles preguntas para que predeciran cousas. Fixo o experimento durante 20 anos, por cual puido ver se cantas se cumplían ou non se cumplían, e fixo un estudio moi complexo, moi detallado sobre esta cuestión. E chegou á conclusión de que os analistas de política internacional non acertaban ou non acertábamos máis que o puro azar. É dicir, que un grupo de monos tirando dardos podía acertar exactamente igual que Thomas Friedman no New York Times ou que eu no negocio de Galicia, exactamente igual. Que era lixeiramente mellor que a xente que non está especializada, pero non moitísimo mellor, simplemente acertábamos un pouco máis que a xente que non sabe nada, o que quere decir que outra cousa que me parece importante, que o sentido común é a ferramenta máis importante de análise, é moito mellor que coñecer o país, que coñecer a historia, etc. É o sentido común, a lógica, é unha ferramenta que temos todos e que non require máis que unha certa honradez, honestidade intelectual. El, bueno, atopaba, por certo, que os radiólogos se contradicen nos seus diagnósticos un 20% das veces cando se les mostra a mesma radiografía en distintos momentos do día. É unha cousa escalofriante. Sei que hai cousas peores que analistas políticos que se equivocan. Entón, frente a eso, hai outro matemático, outro científico, en este caso un matemático, Nat Silver, que proponía 3 reglas para acertar, e esta é a parte positiva da charla, para non cometer eses erros en análise política, en análise en xeral. Ele decía que o primeiro é pensar probabilísticamente, é dicir, nunca facer un xuizo terminante, sempre ofrecer unha posibilidade ao erro, decir, como crees de probable que é algo, pero non decir que é seguro que vai suceder, porque Tetlock, por certo, descubrira que dos expertos en política internacional, cando decían que algo non iba a suceder de ninguna maneira, sucedía un 15% das veces, e cando decían que algo sucedería seguro, non sucedía un 25% das veces. Pois, pensar probabilísticamente. A segunda é estar disposto, isto é importantísimo, estar disposto a revisar, isto é tan difícil, a revisar as propias ideas cando se recibe material novo. Ser flexible, ser crítico, ser autocrítico. A xente fala moito da autocrítica, pero cando fala da autocrítica normalmente refires a criticar as ideas dos demais. Non, autocrítica é criticar as túas. E isto é algo que hai que exercer constantemente. Claro, non o teño que decir a vos, se sodes escépticos,
participades nun acto de escépticos, ese é o principio do escepticismo. O escepticismo non é unha cousa estéril de que un desconfía de todo porque sí, non, é unha desconfianza útil, é unha desconfianza para logo reforzar outras ideas as que un chegou xa cun convencimiento serio, non? E finalmente, a última é estar disposto sempre a buscar o consenso, é dicir, as predicións espectaculares teñen moita máis saída, a xente gustanlle máis que se anuncia a Terceira Guerra Mundial ou a paz mundial, pero canto máis sorprendente algo, máis improbable, por cuestión obvia e de sentido común. Entón, estar de acordo cos demais é unha cousa que en principio é un bo síntoma. E con isto xa remato. Moitas gracias pola vosa paciencia.